Moi bonito, pero dáme a sensación de que se vai levantar vento. Non sei como fas, pero o caso é que sempre adiviña o tempo que vai facer. Vai ser mellor recollermos antes de que se poña a bufar forte. Eu non lle teño medo ningún ao vento. Non é máis ca aire que me vai pasar. Guau! Xa empeza a soprar forte. Hai que recoller e ir pra casa. Pois apura, que isto vai empeorar. Eu vou indo pra casa con eles. Anda, Mumu, non sexas teimuda e ven connosco. Eu non lle teño medo a ningunha cousa e moito menos ao vento. Que pasa, Brisiña? Non dá soprado máis forte ou que? Veña, oh, eu quero moito máis vento, máis, máis, máis! Vexo que tes gana de soprar hoxe, pero xa che digo que comigo non vas poder. Son Mumu, a superbecerra. Xa case chego, fáltame un chisquiño. Este vento comigo non ten nada que facer. Ai! Oh! Oh, que é iso tan raro que hai aí? Son garabullos. Parece a casa dun castor. Non, non, é un niño que se desfixo ao caer dunha árbore. E isto que é? Son coma pedras brancas de forma ovalada, ovaladas coma ovos. Non, non, non son pedras, son ovos de paxaro. Son eu un paxaro? Que fago aquí? Este niño é meu. Non o podo crer, o meu niño está desfeito. O meu niño, os meus ovos, a miña familia, non! Meus amigos, escoitádeme un momento. O vento fixo unha cousa horrible. Chimpoume o niño ao chan e rompeumo todo. Os meus fillos, os paxariños, agora quedaron sen casa. É unha traxedia. Axudádeme, por favor. Pero que estás dicindo, Mumu? Sabes ben que es unha vaca. Ti non tes niño ningún. Os meus filliños, por favor, axudádeme. Esta levou unha trompada na cachola. A pobre quedou pampa. Veña, imos ver o que pasou. Que desfeita! Estragouse o niño e os ovos están polo chan. Aínda bo é que non escachou ningún. Témolos que apañar e facerlle un niño novo ao coitado de don Oh. Paxaro. Como que a don Paxaro? Este niño é meu e tédesme que axudar a min. Mumu, levaches un golpe na cabeza e pensas que es un paxaro. Pero, Mumu, ti es unha becerriña. Amigos, témoslle que facer entre todos a don Paxaro un niño novo para que lle poidan nacer os fillos. Veña, ao traballo todos, hai que apañar garabullos. Ala, cantos! Pero a que andades? Mumu, estamos a apañar garabullos para facerlle outro niño a don Paxaro. E a min quen me axuda a facer outro niño? Pero, Mumu, ti es unha vaca. Para que queres ti ter un niño? O vento desfíxome o niño e ninguén me axuda a facer outro. E eu que pensaba que éramos amigos. Mumu, o niño que desfixo o vento era de don Paxaro, non era teu. Ti non tiñas niño ningún. Pois se non me queredes axudar, non pasa nada, xa o fago eu soa. Vou facer o niño máis bonito e máis grande do mundo enteiro. Ata logo! Aquí hai un. Mira outro, que ben. Anda outro. Isto vai de maravilla, teño unha chea deles, pero fanme falla outros poucos, non, outros poucos non, outros moitos. Temos garabullos dabondo para o niño. Pon un garabullo aquí. Así xa está, moi ben. Ai, a ver se nos sae ben feitiño. Quedounos unha obra mestra. Don Paxaro xa pode quedar contento con este niño novo. Agora témolo que colocar no sitio, Talalo, polo ti aí arriba na árbore. Teño un niño bonito, bonito, pero... Aquí fáltame algo. Pra que un niño sexa un niño fai falta que teña ovos. Vou ver se poño un ovo. Isto é moi complicado. Vou ter que ir buscalos por aí. Ala, aí no chan hai dúas pedras brancas xigantes. Ja! Onde andará Mumu? Pois non a vexo por ningures. Pío. Pío, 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 pío. Ah! Pío, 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 pío. Pero, Mumu, que fas aí empoleirada? Que fas? Baixa de aí agora mesmo. Cando volva soprar o vento vas a ir polo aire. Pío, pío, mu. Pío, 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 mu. Xa está a soprar que mete medo. Baixa de aí, Mumu, que saes nunha refolada. Pío, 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 pío. Amá,.